Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Los japoneses lo toman con トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba Pontevedra. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Estación Fitopatolóxica Areiro, centro dependente da Deputación de Pontevedra, recomenda aplicar tratamento ante as primeiras manchas de mildio detectadas nas viñas. Na viña de Areiro apareceu xa a primeira mancha nun bordo da folla, pero tamén se teñen atopado no Salnés, debido principalmente ás condicións favorables ao avance do patóxeno rexistradas entre a primeira semana de abril e mediados de mes. Deste xeito, o centro dependente da institución provincial aconsella aplicar un tratamento o antes posible nos predios que non recibirán antes ou naqueles que estean xa fora do período de protección teórico da intervención anterior. Tamén recomenda que sexa un tratamento cun funxicida sistémico, pois é suficiente cunha hora sen choiva tras a aplicación para que penetre na planta e ademais protexa os novos crecementos. Areiro recorda que tanto a lexislación como as boas prácticas agrícolas indican que non se deben aplicar tratamentos se o vento é superior a 3 metros por segundo. Ademais, asegura que deben empregarse boquillas antideriva e a baixas velocidades do ventilador ou realizar a intervención con pistola e preto dos brotes para evitar a dispersión do produto fora da área a tratar. A semana pasada, Syngenta celebrou a posta de longo do seu novo funxicida Orondis Ultra na subzona do Ulla da denominación de orixe Rías Baixas. Trasladouse ata o Concello de Vedra e escolleu o Centro Comercial García García de San Miguel de Sarandón como escenario. O evento de hoxe é a presentación de un produto de Syngenta, Orondis, e para nós é tamén un acto digamos, importante porque, aparte de eso, durante este ano estamos celebrando o noso 25 aniversario. En todos os actos importantes Syngenta estuvo apoiando todo o que é relacionado co campo e bueno, cos nosos negocios e, bueno, tamén é de agradecer para eles, basicamente unha reunión con viticultores da zona da Ulla para presentar todo o catálogo de produto de Syngenta, en especial o Orondis, que é o buque insignia deste ano. Ao redor dun cento de viticultores asistiron á cita para coñecer este novo produto. Orondis Ultra chega avalado polos éxitos colleitados en Portugal, onde se lanzou ao mercado o ano pasado. Orondis Ultra lo año pasado lo hemos lanzado en Portugal con mucho suceso porque es un fungicida sistémico que tiene dos sustancias activas, una el OXTP y luego la mandipropamida, que nos permite el control de mildio de una forma muy eficaz, con un magnífico perfil medioambiental, o sea, aplicamos baja dosis por hectárea y a nivel de auxiliares no les toco, o sea, tiene un perfil estupendo. Además, como estamos en una zona de albariño, que hicimos muchos tratamientos, se encaja perfectamente con los demás productos de Syngenta, o sea, se encaja perfectamente para el control de mildio en esta zona. Antes de sacalo ao mercado, Syngenta realizou numerosos ensaios con este produto para coñecer ben a fondo o seu funcionamento. La verdad es que temos muchos ensayos por todo Portugal, por toda Europa, incluso en esta zona, en la casta Albariño. La verdad es que los resultados que tenemos son muy consistentes. Hemos hecho ensayos en varias zonas y la eficacia, de hecho, es muy, muy grande. Es un producto también que encaja perfectamente en la estrategia de resistencias, porque tenemos dos sustancias activas, o sea, dos modos de actuación, o sea, que nos permite en una zona de muy fuerte impacto de mildio, tener ese hecho. Destaca tamén polo seu bo perfil medioambiental. É un produto líquido que precisa dunha cantidade moi reducida para ser eficaz para previr a aparición de mildio nas viñas. Es un producto líquido, la dosis por hectárea son 0,67 centímetros cúbicos por hectárea. El volumen de agua depende un poco en qué estado vegetativo estamos, pero es un producto líquido y la dosis era la que decía. Y es una dosis baja por hectárea y con un perfil medioambiental excelente. Se podría aplicar en todo el ciclo, pero lo que estamos lo encajamos más en la zona de floración, o sea, antes de floración y post floración. Sería el momento perfecto para sacar lo máximo partido del producto. Syngenta siempre dice lo mismo, o sea, los fungicidas aplicarlos siempre en medio preventivo, porque la curatividad de los productos siempre vamos por detrás ya de lo que perdemos, o sea, nunha estrategia sempre preventiva. Para os viticultores, a aparición deste novo produto é un auténtico balón de osíxeno, unha nova arma coa que loitar contra un fungo que provoca estragos nas producións. Consideramos que Orondis Ultra é un produto estrella, que vai a ser un antimildio potente, unha arma máis para luchar. A verdad que levamos uns anos como 3, 4, pois con un ataque moi fuerte de mildio e cada vez as armas para luchar son menores. Entonces, bueno, é unha alegría que se poidan sacar produtos novos cando estamos nun momento de caída de produtos, entonces as esperanzas, sempre cando sale un produto novo e deste tipo, sempre van a ser moitas e esperámoslo sempre cos brazos abertos, claro. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Soaga e Adama van da man para facer chegar aos viticultores unha nova ferramenta para facer fronte ao mildio, Vinergy. Hoy venimos a ver un ensayo de productos Adama para el mildiu, una enfermedad que es muy problemática en Galicia y que el año pasado incidió con mucha presión. Y dentro de ese ensayo lo que queremos ver es un nuevo producto que estamos lanzando este año, Vinergy, un producto que creemos que está diseñado para lo que es el mercado gallego, debido a sus características como son 5 aplicaciones por campaña, ser un producto único en su formulación, a base de fosfonato potásico, un producto muy sistémico, y Folpet, un producto multisitio de contacto. Vinergy é unha das novidades que trae o mercado para esta campaña, unha opción interesante, tendo en conta ademais que axuda a loitar contra outras enfermidades do viñedo. Es un producto único de Adama, es que controla enfermedades como el mildiu y el black rot y escoriosis. Es un producto muy versátil, porque además es un producto que no tiene declarado resistencias para el mildiu, ni por el fosfonato ni por el Folpet, que hacen que sea un producto muy sinérgico para este control del mildiu. Dende Adama recomendan que para enfrontarse ao mildio con éxito o viticultor opte pola prevención. Elaborar e respectar un calendario de aplicacións pode ser o mellor aliado durante a campaña. La estrategia para el mildiu debe ser siempre ir por delante de la enfermedad, con una estrategia de productos y de digamos, de calendario de aplicaciones. Muy importantes son los plazos de aplicación, que no, en Galicia, debido a la presión que tenemos en el mildio, no deben ser superiores a 7-10 días a ser posible las aplicaciones, siempre ir por delante del mildiu. Y bueno, en principio, con un producto como Vinergy, con 5 aplicaciones por campaña, creemos que junto con otros productos como Folpan Gold o Cona, podemos desarrollar un buen calendario para el control del mildiu. Vinergy ten ademais un dobre efecto vacina e fitofortificante, fortalecendo a planta ante os ataques. La recomendación que este producto es hacer 2 o 3 aplicaciones al principio. También se puede utilizar en distintos momentos del estado fenológico de la viña. ¿Por qué? Porque primero tiene un efecto vacuna, que también fitofortificante, debido a que digamos que es precursor de las fitohormonas o las fitoalexinas, que son defensas que tiene la planta naturales, y entonces tiene esa doble actuación, ¿no? De la parte fungicida y la parte de autodefensa de las plantas. Además de eso, pues bueno, también podemos ver que tiene ese efecto también un poco verdor de que produce a las viñas, debido a esas características de fitofortificante. Aínda que Vinergy xa se pode atopar no mercado, dende Adama e Soaga apostan por manter os ensaios de xeito paralelo ao seu uso por parte dos viticultores, conseguindo así un seguimento das características do produto ao tempo que está á venda. Desde Soaga y desde Adama creemos siempre que es importante, a la vez que el producto sale a la venta, el tener un ensayo de campo paralelo para poder también dar apoyo y ver que, bueno, pues al final todas estas características y bondades que tiene el producto lo podamos ver en campo a la vez que vendemos el producto. Entonces, en este campo que estamos hoy aquí vamos a poder ver un ensayo en el que tenemos este protocolo junto con Soaga, que es el que nos da el apoyo técnico y comercial en la zona de Galicia, Y bueno, pues que está disponible para poder ir visitando a lo largo de la campaña, que cada campaña es diferente, cada campaña se comporta de una manera distinta. El año pasado tuvimos mucha presión, este año hemos empezado al principio también con mucha presión, ahora debido a los vientos del norte está un poquito más tranquila la cosa, pero esto en cualquier momento, sabemos que el mildiu en Galicia en cualquier momento puede atacar y siempre hay que intentar ir por delante. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A denominación de orixe Rías Baixas consegue un importante palmarés nos Bacus 2023 cun total de 38 marcas galardoadas. Neste certame vinícola, un viño con DO Rías Baixas da anada 2021 foi premiado co Gran Bacus de Ouro cunha puntuación superior a 93. 27 viños desta denominación recibiron o Bacus de Ouro con cualificación superiores a 89 puntos, dos cales 20 son da anada 2023, 4 do 2022 e 2 do 2021, unha de 2019. Finalmente, 10 marcas foron galardoadas co Bacus de Prata con puntuacións entre 85 e 89 puntos, 6 da anada 2023, 3 da de 2022 e 1 da 2018. Ademais, a DO Rías Baixas protagonizou a tradicional cea do certame organizado pola Unión Española de Catadores, que contou coa presenza de 30 marcas desta denominación de orixe, con anadas dende a 2018 ata 2023, que mostraron a personalidade e a diferenciación destes viños atlánticos. O 22º Concurso Internacional de Viños Bacus celebrouse nas instalacións do Casino de Madrid. Un total de 1.741 viños procedentes de 16 países participaron neste certame, que está considerado como de maior relevancia vitícola do país. Deste total, 67 marcas son da DO Rías Baixas. As mostras foron valoradas en cata cega por un xurado composto por 103 catadores nacionais e internacionais procedentes de 28 países. Entre eles atopábanse Master of Wine, Master Sommelier, catadores de algúns dos mellores restaurantes do mundo, críticos especializados, responsables de compras de grandes superficies e importadores. Promovido pola Unión Española de Catadores, este importante certame internacional de calidade máis lonxevo e prestixioso do noso país está auspiciado pola Organización Internacional da Viña, a Federación Mundial de Grandes Concursos de Viños e Espirituosos, entre outras, e conta co recoñecemento oficial do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Volven as enoviaxes á terraza de bodegas Martín Códax, ofrecendo un percorrido polo panorama enolóxico galego nacional e internacional. Da man de diferentes expertos, dende este xoves ata o xoves 16 de maio, os asistentes poderán gozar desta experiencia. Son catro citas para dar a coñecer as particularidades e curiosidades do mundo do viño e das diferentes zonas produtoras do mundo. O calendario comezou hoxe cun percorrido polos viños de Chile. O vindeiro xoves a actividade dirixirase a coñecer a diversidade de Madeira a través dos seus viños, mentres que o 9 de maio será a quenda de descubrir varietais como o Pinot Grigio de Italia. As enoviaxes despediranse este ano coa proposta O Renacer do Rosado, que explorará as principais zonas produtoras e as características distintivas destes viños cada vez máis populares. As enoviaxes ofrecen catas exclusivas, degustacións gourmets e actividades deseñadas para estimular todos os sentidos. As entradas xa están á venta na web de Martín Códax a un prezo de 25 euros. Agricultor. Chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, loxística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A los franceses les encanta con Poularde de Bresse rôtie à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorpec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorbec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.